Bos días, hoxe é 20 de agosto. Estou facendo a etapa de Betanzos-Pousada, 10 kilómetros. Pois sí, sigo facendo así en tramos pequeniños porque vou millor e vou disfrutando e descansando e así. Bueno, onte non pola noite nin durante o día gravei nada porque quedei a dormir en pensión completa. Unha compañeira miña e amiga que traballa comigo vive cerca de Betanzos e entonces pois nada, chamaina e viñeron ela e o marido a buscarme e estuvemos disfrutando da comida betanceira e despois dunha tarde de descanso e nada, e dormín en colchón, en colchón. E bueno, deixaronme esta mañán en Betanzos e continuei. Comentar que a saída de Betanzos é bastante considerable, non tanto como a de Pontedeume, pero bueno, chegalle ben. É un ascenso que, bueno, tes que ir con forzas, ben alimentado e con auga para sacalo, para que non te dé unha pájara. E despois nada, despois o camiño, pois nada, normal, polas carreteras de aquí. E atopeime con 4 persoas que están facendo camiño, pero facendo camiño de hostal en hostal e tiro porque me toca, entonces van sin la mochila e desa maneira e así van tirando. E nada máis, contándolle un pouco, pero bueno, é curioso o que motiva a xente a facer o camiño e tamén o que queren ver e o que lles impresiona a nosa terra, xa dicen, o verde, os campos, as casas que están totalmente abertas, etcétera, etcétera. E aquí estou sentado, descansando un pouco de máis aquí na parroquia de San Esteban de Cos, no concello xa de Abegondo. Xa deixamos o concello de Betanzos e será onde está o albergue, onde pare para mañán emprender o camiño ao Hospital de Bruma, que sí que vai a tirar bastante ben. Entonces ahora chegarei ao albergue a ver se podo entrar, se non a esperar e nada máis. Bueno, pois a seguir disfrutando, eu tamén, e forza, aí vamos. Chao, chao.